No, eu creo que neste, neste contexto singular é eh, antónimo e contrario á solidaridade, que é o que rixe por lei por lei, digamos, o financiamento en España a solidaridade, es decir, singular quer decir que algo propio, que algo eh, creado ad hoc, podemos decir incluso en este caso para Cataluña eso é o contrario o que rixa a lei o que rixa a lei a solidaridade, que é o que ven a decir eh, creo que con razón o Partido Popular eh, cando critica, digamos, ese financiamento eh, singular, evidentemente en este caso, en este contexto, é contrario, non? O singular o propio, o creado ad hoc o creado a dedo, digamos neste caso para a Cataluña en termos de financiación pois pues, é contrario a esa solidaridade que insisto por lei, por lei rixe digamos, o financiamento digamos, das, das eh, comunidades eh, autónomas eh, claro, o Partido Socialista o ten difícil porque hai que cambiar a lei es decir, se, quere, se quere ir máis alada da financiación singular que como lle exixen os seus, os seus socios de, de RC, tamén Junts, cara, xa non tan sequera para ese consorcio que agora está, está, está a poñer digamos o PSC en rida mesa que tampouco implicaría o cambio o cambio de lei é dicir, eh, incluso hasta estatutos no sairía, segundo eh, fontes dos socialistas, sí. no non suporía sair do sistema claro, de financiamento que... ese consorcio. Sería xenerar digamos un consorcio entre, en, términos termos de fiscalía neste en caso, entre o Estado entre a Administración Xal do Estado eh, e Cataluña é dicir, que o tuviera traballadores tanto da esencia tanto digamos do Estado como tamén de digamos, la Administración de, de, de Cataluña. Cataluña pero, arrecadaría pero non ingresaría. Claro, exacto. Quen tengas as, a, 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 digamos, as chaves da, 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 caixa, por así decirlo, por facer ese símil, seguiría sendo o Estado. Eh, pero, insisto, claro, a informa, tería máis información a, a, a Generalitat, tería máis, máis control, digamos, eh, dende logo, a parte autonómica iría para, para directamente xa para, para a caixa, digamos, de, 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 de Cataluña, pero, insisto, é as chaves da, da caixa, do, do diñeiro o seguiría tendo o Estado. Por lo tanto, non habería que cambiar cambiar a lei máis alá, digamos, dun cambio, digamos, normativo eh, ordinario, pero non habería que acometer, digamos, grandes cambios eh, legislativos co consorcio, pero tampouco o queren ou iso parece, digamos, eh, RC e Junts que siguen a insistir no tema do, do cupo ou, do, ou do concerto Cupo que requeriría do, do, dunha modificación da propia Constitución Da propia Constitución, entendo. porque insisto, o que rixe, o que ali a, a solidaridade, eh, digamos, as comunidades autónomas ese é a lógica, a lógica na que se conformou a nosa lei fundamental a, a, Constitución e, polo tanto, habería que acometer un cambio un cambio normativo de calado para, para chegar, digamos, a, esa, a esas exigencias de RC e, e Junts o goberno, onde o goberno saben entón, están a falar desa de financiación singular e Insisto, que ainda sí, ainda que pueda llegar a ser legal en términos eh, normativos, según cómo se disponga, o tema de consorcio, que puede llegar a ser, a ser legal, iría contra la lógica, contra la lógica que vertebra o Estado en términos de, de financiamiento que a Solidaridad. Eu creo que, que eso é evidente Para conseguir unha investidura o, o mellor dito, para conseguir unha investidura para conseguir o mantemento no poder de Pedro Sánchez Porque isos son os dous claros objetivos Que ten neste momento Digamos, o, o Partido Socialista É dicir, facerse a Salvador digamos, presidente da Generalitat E manter, polo tanto, por conseguinte A Pedro Sánchez en a mucla. Son os dous grandes objetivos, ningún outro máis En delogo, a financiación singular non está pensada Para mellorar, digamos, a solidaridade O financiamiento de, de España Ou, en fin, en último término, non a, a vida Dos, dos españoles en o seu conjunto non está pensada para esos dos objetivos políticos que Salvador Illa sea presidente da Generalitat e que Pedro Sánchez se mantenha na Moncloa Eu creo que, insisto, xogar con, con lógicas estatais, con moita solidariedade entre indias comunidades autónomas por menos intereses políticos, eu creo que canto menos criticable Mineros.